Hola, eu son un tipo que pasa, people. Quería lle dar un saludo moi grande a Puro Ciclismo, que me mandou un mensaje por Facebook e gostaríame de responderlle as súas preguntas. Pois, cal é o tipo? O tipo son eu. Por que o alcume do tipo? Pois, por eso, polo rollo ese do legado, de tirarse a ajo e de repente convertirme en leyenda. Gústache o ciclismo ou seguíchelo alguna vez? Pois, verdadeiramente, conoso leyendas como Miguel Indurain e tal, pero eu ando en bicicleta, tamén na estática e no fitness, pero non miro moito o ciclismo. No mes o legado do tipo do a Volta a Galicia, que foi o primeiro que pensaches cando te enterastes da repercusión que tivo? Pois, espectacular. De repente o facía todo o mundo, hasta hai pouco fun a ver o Depor en Santiago, en Coruña, todos me querían facer foto comigo, tal, parecía unha superestrella. Como te quedastes cando te enterastes que la ricura che fixo unha canción? Pois, primeiro vin que tamén foron nominados, tal, mollaronse, de repente empezaba a cantar unha pasada, e pois tamén puxabas en contacto comigo, tal, fixeron unha canción que, super marchosa. Cando empezaron a pedirche entrevistas de varias televisións e periódicos, que pensaches? Pois, que ti que pensarías? Espectacular. Cando cheguei a Coruña, quería salir rápido e comer e de repente dime meu primo: "No, no, espera que está aquí televisión que che quere entrevistar." Espectacular. Neste último mes, en que che cambiou a vida? Pois verdadeiramente, non moito. Aquí en Suiza sigo facendo o meu traballo de ingeniero en Vil. Bien, os meus colegas siguen me querendo como sempre. Así que top. En España, pois, o mismo, o meu colega da infancia sigue me querendo, o meu primo, top todos. En Suiza tamén vos estades tirando todos a ajo. En Suiza, como se chamou o legado de tivo? Pois, isto de chamarse, verdadeiramente, non ten nombre. Como sabedes, empezou cun rapaz de Estados Unidos con que tiña cáncer. Empezamos a recordar o dinero, depois foron nominados outras personas, hasta que chegou a Suiza, e xa perdera o nombre todo. Eu mendengo pa España e dixen a meu primo: "Ei, sigo o legado." E meu primo: "Vou seguir o legado de Damián Pereira." Depois o outro: "Vou seguir o legado do Tiburón," que me chaman Tiburón tamén, tal. E sigo, e de repente, todo falaban do legado de Tibu, pero nadie me conocía. Que se sente a ter a túa viñeta de Luis de Villa? Pois, eu verdadeiramente sempre o miro en Facebook, mola-me moitísimo, e cando vim que tamén facía chiste do legado tivo, guai, fui un orgullo. Cando vai ser a festa do 12 de xullo en Sabiña? Pois, vai ser o 12 de julho, e con este fixemos unha camiseta especial para ese día, e a legado do tivo, que vai ser o 12 de julho en Sabiña, ou sea, este sábado, vai ser Sabiña Camariñas, na área da vila, va, está cá entre dous pueblos, pero será en Camariñas. Bueno, por certo, que significa Valentinos? O de Valentinos é unha cousa non se pode explicar, pero é a peña toda que teño aquí en Suiza, somos máis de 20 personas, por problemas de Open Air que está en Frauenfeld, que é o Open Air de Hip Hop máis grande de Europa. Alguns tiveron que ir ali, outros non tiñan pasta para vir comigo a Sabiña e todo, pero de todas formas, ven aquí 3, 4, unha persoa non está, pero vai vir tamén, somos 4 persoas que vamos representar aos Valentinos, e aos Valentinos é vida, é isto. ESPARTANOS! QUAL ÉS VUESTRO OFICIO? AU! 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 Bueno, uns tuiños, tal, vale. Pois, moitas gracias, un saludo Puro Ciclismo, un saludo Galicia, un saludo España, estes son os Valentinos e nos despedimos. Agur. Top, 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 top.